Sasietara guztien gainetik mundua gaur bukatzen dela badaki zeru beltzea zu festan zu mendiri lurrale ertzen eta airean dantzari gaur bukatzen dela badaki zeru beltzea zu festan zu mendiri lurrale ertzen eta airean dantzari bero geldi ezina da lehen musua horrein sumendia gara neguriko zenean zein udale hor lurrale ertzen data beti zaude hor taupada bakoitzean lerketa dator sasietara guztien gainetik mundua gaur bukatzen dela badaki zeru beltzea zu festan zu mendiri lurrale ertzen eta airean dantzari sasietara guztien gainetik mundua gaur bukatzen dela badaki Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, canso por ti. Arenteiro. Moi benvidas, moi benvidos a todos e a todas unha semana máis, un luz máis aí a esta hora de Champions. Aquí estamos o Bar da Cantina e nada, unha semana máis, esta vez sumamos de cero, pero sempre suma aquí o noso amigo Milito. Que tal? Hola, moi boa noite a todos. Bueno, pois outra semaniña máis, repetimos derrota, pero bueno,
hecho que hai, estamos pasando aí por un mal bache, pero bueno, non pasa nada, nós non fallamos ca cita, e aquí estamos, así que nada, ao parenteiro. Exactamente, non fallamos ca cita e non falla tampouco Carlos de Inglaterra, como estamos? Estamos, boa noite a todos. Unha derrota dolorosa onte, porque é a segunda seguida, seguimos na mala xeira que comezou aí hai un pouco máis dun mes, non fallamos hoxe, non fallou onte o Bar tampouco, porque Milito foi ata Arllanas o fin de semana, e bueno, ainda que penso que é unha derrota dolorosa e unha derrota jodida, coido que se poden sacar cousas positivas tamén e intentaremos tratalas hoxe aquí. Exactamente. Aquí temos a The Dog. Como Que estamos? hai? Boa noite. Boa noite, eu pedín o día no traballo, pero estou vendo que o que sobra son eu, porque estou pensando que desde as semanas que viñen eu non ganamos un partido, non... Ao final vou ser eu o gafe, vou ter que baixar do barco, pero definitivamente. Bueno, son coincidencias, Bueno, ó. Hubo quen aparecía tamén solo cando ganábamos. É que Sí. aparece. Sí, porque hoxe non está outra vez. A ver se o do chat vai ter razón ao final. Verdad. Pois nada, falaremos desa derrota en Sestao, do 2-1. Seguramente Milito nos pode contar máis do que viviu ali que nós que vimos pola tele. Falaremos desa previa do partido do sábado ante o Irún, de novo en Espiñedo, e como sempre aí en Novas falaremos un pouco da actualidade verde desta semana. Así que nada, venga, se queres arrancar, Milito, se queres empezar por Sí, Sestao. nada, vamos a analizar un pouquiño o que foi o partido de onte, un partido, bueno, que se presumía importante, que chegaba nun momento, bueno, pois un pouco complexo para ambos equipos, quizáis. O Sestao moi necesitado da victoria, o Arenteiro, bueno, despois dunha mala xeira, tamén con necesidade, polo menos, aínda que fora, de puntuar. E, bueno, sinceramente, xa o tempo que facía antes do comezo do partido non facía presaxiar unha mañá moi boa. A verdade que eu hasta 5 ou 10 minutos antes do partido, que empezou a chover, que parecía que caían caldeiros do ceo, e un aire que metía medo. De feito, estaba comentando aquí con The Doc fora de cámara e de micro que bueno, a madrugada anterior era un escándalo. Fun coller o metro para volver para o hotel e levábamos o aire, literalmente. E, bueno, se amainou un pouquiño a cousa, según o árbitro deu o pitido inicial, un pitido inicial que veu previo a unha alineación pois bastante utópica comparado coas últimas semanas de Jardiel, onde colocaba un 4-4-2, que, bueno, había dúbida de que se podía ser un 4-2-3-1 como facía sempre, un 4-4-2. A min daba a sensación de que iba a optar por ese 4-4-2 e así foi, xogando, cambiando, non, as bandas, xogando Ferreiro por banda dereita, xogando Diego Gómez por banda esquerda. Para min o plantexamento do partido foi moi boa. De feito, a entrada ao partido me parece moi boa. Minuto 3 pasa o que pasa, que despois comentaremos con profundidade, que creo que marca un pouco o sino do partido. Sigue o Arenteiro, a verdade, que controlando o xogo a partir desa xogada. O Sestao non asomaba pola portería verde, e no minuto 22, cando asoma por primeira vez, despois xa de decisións bastante con moita controversia, por parte do árbitro, que deixaba xogar, po meu gusto, moito, ou deixaba, non facía moitas interrupcións no xogo, non? Chegou ese gol, que para min hai unha falta previa a Marcos Basega na saída do balón do Arenteiro. E, bueno, o Sestao rapidamente buscaba abrir as bandas e tras perda abriu moi ben o campo, e ese centro que pon no corazón da área o xogador do Sestao remata Chaniz cunha claridade espectacular. Meteu un 0. O Arenteiro, a verdade, que lle senta o gol como un mazazo sideral,
A partir de aí sí que o Sestao pois, faise cos mandos do partido. Chega moito a área sen tampouco ter ocasións de moito perigo, pero sí que se notaba que podía chegar o segundo en algunha opción. Precisamente cando peor estaba o Arenteiro, ten unha ocasión moi clara Diego Gómez para facer o empate, e Marra, que leva sendo non de Diego, senón do equipo en xeral, un pouco que ven sucedendo nestas últimas semanas, e na seguinte acción o propio Diego coloca mal un centro e provoca a contra do Sestao, que acaba topando a Xiel Córdoba dentro da área cun zurriagazo con perna esquerda, pois bate a Diego García. Chegamos ao descanso, 2-0, nas únicas dúas ocasións de gol que ten o Sestao, e a verdade é que o Arenteiro estaba case na lona nese momento. Pero sí que é certo que no descanso, bueno, disculpademe que me alongue moito no análise, pero bueno, creo que hai moito que contar deste partido. Fai un triple cambio que non nos ten acostumados o bo de Jardiel, que para min volve a acertar outra vez, doulle outra vez o acerto, o técnico Maño, quita xogadores como Ferreiro, como Solar, que dices tú, ostras, como quitas a estes xogadores que son xogadores que che poden remontar un partido, vas perdendo 2-0, pero claro, a situación do campo era que era e sinceramente ningún dos dous estaba brillando. Eu creo que Martín Solar foise o vestiario cun dolor de cuello espectacular seguramente. E bueno, sí que é certo que mete a Adrián Cruz, mete a Marquitos, mete a Pascu, creo que foi outro. Sí que é certo que o Arenteiro pois dá ese paso adiante, intenta cruzar moito o balón en diagonal, buscar moito as bandas, sobre todo nesta banda dereita buscou moito a Pascu, e ese que levou peligro, tuvo moitas ocasións de gol, que conto 3-4 moi claras, non chegou ese gol que nos puido meter no partido, porque o Sestao renunciou completamente ao ataque, e bueno, como pasou outro día contra o Barça B, pois chegou ese gol que nos podía dar algo de vida no último intre, e bueno, despois deso, pois quedou 1 minuto e medio, non sei exactamente o que quedou, e non conseguimos non conseguimos chegar á porta. Partido un pouco difícil de valorar pola miña parte, que me deixou unha sensación moi agridoce, sobre todo polo que pasou nesa primeira acción importante do partido, e que, bueno, que quero que agora comentedes vos, e que cando teñamos que analizar ese tema, pois o analicemos aquí entre todos. A min a sensación que me quedou, basicamente, por ir rápido, porque Milito fixo un análise bastante extensa aí, como dicía, a sensación que me quedou foi despois reforzada co que dixo Jardiel en rolda de prensa, é que o Arenteiro non puido xogar ao que tiña planificado. Non sei se foi pola, digamos, a tesitura ese de que o Sestao chega 2 veces con claridade e marca 2 goles, que é algo que pode pasar, non vai pasar todos os fines de semana, pero pasou este domingo, que penso que tamén influiu digamos, as condicións meteorolóxicas, porque esa treboada que caeu, eu non sei como foi o tempo durante o fin de semana, pero conectei con FEF Televisión 5 ou 10 minutos antes do partido e estaba caendo unha saraivada importante, víanse os trozos de pedra nos enfoques, digamos, cortos, nos planos cortos. Entón, o xogo do centro do campo desapareceu por completo baixo esa premisa, non? De feito, creo que Milito suxería, se non o suxeriu, pois digo eu, para min Tarsi e Solar na primeira parte están completamente desaparecidos. Pero, digamos, Tarsi e Solar e o centro do campo do Sestao tamén desapareceu. É un xogo moi directo, o Sestao adaptouse mellor a eso, penso que lle veu moi ben, non? Un equipo que vai ou iba colista, creo, que viña de non gañar toda a temporada na súa casa, veulle ben ese xogo directo, topáronse con 2 goles na primeira parte, tuveron ese tramo despois do primeiro, dese golazo de Cháñez, que foi digamos, a tormenta perfecta tamén, un centro moi medido, e despois o remate de cabeza, un remate de primeira división ou de Champions League, imparable, non se pode facer nada. E depois na segunda, pois unha contra que nos pilla aí un pouco mal colocados, 2-0, basta o descanso así medio fundido, Jardiel acerta cos cambios, eu de feito voume moi cabreado ao descanso, e creo que puxen polo grupo de WhatsApp, con 2-0 apaguei a televisión, salín da casa para ir a polo pan, iba cos cascos postos, escoitando Radio Galega, e cando o comentarista dixo que había triple cambio, pois estaba na panadería e tan pronto escoitei e dixo, bueno, pois hai que volver para casa rápido, que hai que ver a
hai que ver cousas novas, non? Un inciso, Un Carlos, pouquinho. tú veches flases de Zubieta con ese triple cambio 2-0. Non o quería dicir porque ao final o resultado que importa non fomos capaces de chegar aí, pero sí, 2-0 no País Vasco, triple cambio, e encima entrando un xogador de culto para este podcast. Bueno, vou falar por min, porque non quero representar nin ser voceiro de ningunha das voces aquí. Un xogador de culto como Adrián Cruz Juncal. Tiña moitas ganas de velo, e bueno, despois xa falaremos de que digamos, o mellor xogador dos 22 no verde, e na segunda parte, pois o Sestao dá un pouco máis o nivel que viña dando esta tempada. Creo que de feito só chega unha vez neses 45 minutos en moito perigo, e o Arenteiro sí que ten oportunidades para empatar e incluso para gañar o partido. Digamos, se o Arenteiro chega a marcar as 4 ou 5 que tuvo relativamente claras, ben sexa a volea de Diego Gómez, unha de Pascu, un remate de Cruz, despois o gol, bueno, houve 3 ou 4 xogadas nas que chegamos con certo perigo, e ao final, pois nada, non estamos acertados nin en defensa nin en ataque, condénanos unha semana máis, volvemos a marcar no desconto, xa non había tempo para máis, e nada, a realidade é que dos últimos 15 puntos sumamos 3, é unha moi mala racha, pero intentaremos sacar as cousas positivas, e eu penso que o mellor é veremos se sumamos a outro xogador a causa como é Cruz Juncal. Eu quedo un pouco con titular que puxo Sestao nas redes de Ángel Viadero, do adestrador local, que era como: hemos jugado contra uno de los equipos que mejor juega del grupo y los 3 puntos se han quedado en casa. E o primeiro comentario, a primeira resposta era: como habían xogar tal como estaba o campo. Non puxen eu, non fun eu quen o puxo. Pero, bueno, é un pouco resumen, que é o tópico de que o campo que está igual por dous, evidentemente xogan no mesmo terreo de xogo e afecta de igual maneira, pero se cadra Sestao, pois ou se repoñer máis, ou está máis acostumado, ou que sexa, non se complicaban nada, era balón largo de Rerín, buscaban banda, centro lateral, e así entraron os 2 goles, vamos, un por cada banda. Foron ao práctico, e o práctico funcionou, chegaron 2 veces, marcaron 2 goles, quedáronse cos 3 puntos, non hai máis. Ao final a cousa non estaba para moitas florituras. Fútbol, Carreiro, fútbol. Ni moito menos, pero sí que é certo que eu recalco mismo, eu penso que o Arenteiro saliu ben o partido, eu creo que o planteamento é o correcto, é dicir, buscar un pouco eso, balóns en banda, en un último tercio intentar cargar a área o máximo posible co extremo do outro lado, cos dos teus 2 dianteiros, máis algún dos centrocampistas que se poida achegar ao borde da área, e creo que levamos peligro. E, bueno, se queredes, podemos valorar máis cousas, pero podemos empezar por ese penalti, non sei como bichen vos desde a casa, bueno, comentadme un pouco as vosas sensacións. Eu en primeiro... Dale, Carreiro. A primeira impresión que me deu a min en directo, eu según estaban enfocando, digo, este chaval sale voando polo fondo, non? A primeira impresión que me deu foi un piscinazo padre, digo, este foise a pinza por completo. E despois foi cando os de FEF dixeron que era penalti, e repetirono varias veces, e si repetiron as imaxes, e vese como Herrerín lle bota... toca no pé de apoio, vamos, con unha das mãos. Pero, bueno, non sei, a min pareceme que se cadra, pois, un exceso de unha exageración ou nos movimentos, ou se cadra na caída, ou que sexa, e o árbitro, pois, como que o malinterpretou, interpretou que estaba finxindo e que non houbo tal contacto. A min pareceme que sí que o hai. Pareceme penalti, vamos. O contexto do partido, pois, houbera cambiado, sempre que o houbéramos marcado, vamos, que falamos que houbera cambiado, se cadra o sacamos por encima do largueiro, non facemos nada, non? Pero, bueno, que era outro contexto, creo eu. O penalti para min é claro, vamos. Estou completamente de acordo contigo. Non sei se é polo tiro de cámara ou polo que ao velo na tele, pois tamén é distinto que estar no campo. Non, a min en directo a xogada tampouco me pareceu penalti. Eu, de feito, inclinaba demais cara a simulación, e despois na repetición, pois sí que non queda lugar a dúbidas, non. Penalti, digamos, relativamente claro. Tampouco sei,
como o penalti ou esta xogada foi no minuto 3 de partido, non sei ata que punto influe isto. Que quero dicir con isto? Que se esta mesma xogada, o mesmo contexto, os mesmos protagonistas, o mesmo desenlace é no minuto 60, 70 de partido, pois o mellor a decisión do árbitro cambia aí. Que sei que non deberían facer isto, non? Pero tamén sabemos que moitas veces teñen isto en conta, non é como mítico non só no minutaxe do partido, pero tamén no lugar do campo no que se fai a acción, non? Hai faltas que non son penaltis, e hai penaltis que non son faltas, digamos, dependendo de si é dentro ou fora do área. Penso que o árbitro se equivoca, pero eu tampouco penso que, digamos, o partido fose moi condicionado por eso. Porque, como di Carreiro, despois hai que marcar. Tamén tuvemos un penalti onde foi, en Baracaldo, penso que foi. Baracaldo. Sí. Rámolo, que contexto completamente distinto, non? Íbamos perdendo, penso que 2-0, minuto 75, minuto 80, pero bueno, eu penso que digamos, no gran curso das cousas non debería cambiar moito o partido, porque penso que o Sestao se iría tendo, digamos, ocasións illadas que poderían acabar en gol, como así foi. Darío. Sí, pouco máis que engadir o que estaba dicindo. Creo que bueno, con respecto ao penalti, para min é penalti. Pero creo que, como di Carreiro, creo que quizáis exagera un pouco. Igual nin siquiera é adrede, igual nin siquiera é feito adrede, pero pola caída, pois pode ser que parezca de que se está tirando ou que está exagerando un pouco a xogada, e por eso penso que en directo, eu non o pude ver en directo porque cheguei xusto 5 minutos tarde, pero pode ser que en directo non o pareza precisamente por eso, porque parece como que, bueno, se simula un pouco, forza, digamos, ese golpe, pero na repetición vese claramente que é penalti como unha casa. O árbitro estaba moi frío, estaba toda a xente moi fría. Esta é outra cousa que quería dicir. Co frío que facía, despois dese trebón Milito, como os árbitros non poden ir con camiseta de manga larga? Os nosos xogadores tamén, Diego García sendo porteiro, con manga curta, se che chega unha acción perigosa nos primeiros minutos do partido, non estar na condición física para facer nada. Non o sei, a verdade é que non o sei. Sinceramente, non recordo a Diego xogar nunca con manga larga. A verdade é que creo que todas as camisetas que temos son de manga curta. Polo menos as de porteiro, me refiero. Bueno, pero hai... Poden levar térmicas. Hai térmicas. Sí, claro, bueno, pero bueno, eso xa é cuestión de cada un. Hai xogadores que se sinten ben cas térmicas, por exemplo, Cruz me parece que levaba unha térmica por abaixo da mesma cor. Bueno, antes de que sigamos debatindo eso, vou dar eu a miña opinión, porque creo que vai contrastar un pouco coas vosas, e me vou explicar un pouquiño, e creo que se debe profundizar sobre este tema. Isto é moi sinxelo. Eu vou ir un pouco a contaria, porque isto que é antes, o ovo ou a galiña? É dicir, explícome. Pode ser que quizáis Diego exagerara nun momento dado a caída, non? Abrindo brazos, non sei se índose cara adiante, bueno. Moitas veces, ata temos dito bueno, non en partidos do Arenteiro, pero en outros partidos, creo que ata temos dito, hostia, pois, se se tirara ao suelo, o millón lle pitaban penalti. É que é unha vara de medir un pouco complexa, non, para o meu gusto. É dicir, entonces eu non vou xa, é dicir, o árbitro non debe de interpretar se tira ou non se tira, ou se deixa de caer, ou como se cae ou que deixa de caer. O árbitro que ten que é valorar a acción, e penso que a acción é moi clara, e máis de onde estaba na súa posición. E se el non o ven, ten un linier que estaba moi preto da xogada, que o ten que ver. Entonces, a min eso, sinceramente, e botándolle un capote a Diego, que, bueno, sí que hai veces que exagera un pouco máis as cousas, hai veces que se tira ao chan algunha falta, certo non lle vou quitar a César o que é do César, moitas veces o millor pecadizo, pero creo que é algo que hai que ver, e penso que condiciona en moito un partido, é dicir, despois hai que marcalo, totalmente de acordo, pero minuto 3, se tú tes pos por diante nun campo embarrado como estaba eso, o Sestao iba a costar Dios lle ayuda, porque o Sestao evidentemente ten un montón de virtudes, pero creo que na súa situación, se ve por debaixo do marcador no minuto 3, creo que che cambia o conto moito. Entonces, a min fastídame moito o que pasou outro día, porque
Vamos a ver, aquí a xente xógase moito. Aquí a xente do Alenteiro para buscar os presupostos, ou a xente do Sestao, ou a xente do equipo X que sexa, aquí a xente fai malabarismos para salir nesta competición. E penso que, polo menos, xa non digo no nivel do árbitro deste partido, pero no nivel da categoría en xeral, penso que hai que pedirlle un pouquiño máis aos árbitros. E non te podes comer ese penalti de libro. E esa é a miña opinión, porque evidentemente creo que o partido sería outro totalmente distinto. A parte diso, despois de non pitar o penalti, sácalle tarxeta amarela a Diego Gómez, que o condiciona para os 87 minutos restantes, e que aínda por riba, despois de eso, o xogo, como bichen dese outro día, estaba moi trabado, moito saque de falta, moito saque de banda, bueno, moito saque de portería. En cada acción, os xogadores do Sestao agarraban diante do árbitro, os xogadores do Alenteiro polos brazos, que se vía perfectamente e non quería pitar nada. El foi a facer un arbitraxe moi tranquilo, sen complicacións, e poderse ir tranquilo das llanas. Non digo a favor dos locales, dos visitantes, pero a non mollarse. E iso a mí nun árbitro, pois sinceramente non me gusta, porque carece de personalidade. Entonces, bueno, eu quería dar a miña opinión sobre esta é a miña opinión, e bueno, se queredes seguimos falando do tema. No, a ver, Camisetas, que por certo, estrenamos a camiseta rosa. Se foi que a intención de non mollarse... Eu por acabar un pouco co tema da acción esta dos árbitros, e falábamos lá mañá no grupo, por partir unha lanza a favor dos tríos arbitrarios, non neste caso en particular, vamos, é cousa de todos os fines de semana. Liña algún árbitro que cada vez é máis complicado cando tes 22 tíos no campo que tratan de engañarte en cada acción, e ao final vemos o que é a tónica habitual do fútbol moderno, e ves que... No. Fútbol moderno, no. Isto leva sendo toda a vida. Pero non era tan descarado, era tan descarado. No, por ese aro sí que non vou pasar. Non habería televisión, e non habería móviles, e non habería 50.000 repeticións, pero isto tuvo que ser así toda a vida. Seguro. Sería, eu non recordo tanto, non recordo que te agarraran pola camiseta e pegaran 4 voltas no chao e agarrándose a cara como se os mataran, non, pero é que é moi complicado eu entendo que tamén é difícil, entendo a súa parte, tes 22 tíos tratando de engañarte todo o puto partido, é normal que cometan errores e que se equivoquen, é unhas veces beneficianos, outras veces vanos non sei, vanos ocasionar perxuicios e xa digo, son humanos e moitas veces os futbolistas tampouco fan por axudar na labor arbitral. Ti se tratas de engañalo todo o partido, ao final van cometer erros, non hai máis. Non sei, é cousa de todos os partidos, non neste caso en particular digo que Diego estuvera finxindo, nin nada que se lle parezca. Para min é penalti, pero hai certas situacións e certas actitudes que non axudan a labor arbitral. E vémolo todos os fines de semana, cada partido que ves, e ves que hai xogadores que finxen, xogadores que dramatizan, que, en fin, ao final o árbitro ten que ser consecuente co que pita e ten que saber o que pasa realmente. Pero que fácil eu tamén entendo que non é. Ou non me parece. No gran curso das cousas, eu penso que a largo plazo o que diste, Carreiro. Unhas tardes danche e outras quítanche e non pasa nada. A semana pasada Javi estampou un contrario contra a valla diante do árbitro. O máis fácil é que estuvera 3 ou 4 partidos na casa. Marchouse cunha amarilla. Non quita que isto sea penalti, hai no que pitar, vale? Non che poden sacar unha por outra. Non, evidentemente que non, isto non funciona así. Pero son humanos e equivócanse. Hai xogadores que diante da raia botan o balón por encima da portería, o portero botalle mal, entra dentro da portería. A ver, en fin, eu no meu traballo comento erros todos os días. Ao final, non sei. Hai erros non, pero insisto, para mí non é fácil a labor arbitral. O tema... Perdón, quero acabar con isto xa. Quero dicir que o tema que, para contestarlle a Milito, que dicía que o partido podría cambiar moito pola situación do Sestao e tal, penso que sería un cambio máis psicolóxico que outra cosa, porque o estilo de xogo viña moi marcado polas condicións do campo, ao final, digamos. Totalmente, non falo do estilo de xogo, Si te ver no minuto 4 con un 0 abaixo, sendo colistas, en gañar un partido na túa casa nesta tempada, pois sí que podo entender que eso che vai a afectar, é innegable.
Sí. Agora, ben, o Sestao iba a xogar ao que xogou o resto do partido. Ah, Non, sí, non sí, penso que totalmente. que Já que houbera ningún o guión cambio. traía no Totalmente. marcado, Sí, eso mesmo. O guión repetiuse todo o partido, non... De feito, na segunda parte non xogaron. Quero decir, igual Herrerín golpeou 10 balóns, 11, 12, e todos os balóns acabaron en fora de banda na zona de tribuna. O sea, quero decir, que non falo do sistema de xogo, falo do escenario de partido Sí, sí, sí. que se presenta, 100%. evidentemente. E bueno, temos que falar de Adrián Cruz, non? Digo eu. O que queda de Entonces, programa. para falar de Adrián Cruz, que mellor que Canto tempo Carlos. temos? 1 hora e media. Bueno. Danos un No. tempo falar de Adrián Cruz. Bueno, eu en rolda de prensa, pois evidentemente tuven que preguntarlles, bueno, polos trocos, resaltei o partido de Cruz e a verdade que Jardiel estaba de acordo en que era que foi o xogador máis determinante do Club Deportivo Arenteiro. É para resaltar, vamos a ver, non nos pode temblar a má a hora de atizar, pero a hora de aplaudir tampouco, as cousas como son. Da mesma maneira que moitas veces se dixo que cando Jardiel miraba ao banquillo e no banquillo non había nada, hai que aplaudilo, non hai máis. Cruz entrou no campo e cambiou o partido. Cada acción de perigo pasaba por as botas de Cruz, marcou o gol. Temos que levantarnos a aplaudir. Non quero que ninguén pense que desde aquí que se critica por sistema ou que máis penso que podo falar por todos, non? Que máis quixeramos nós que houbera 20 tíos que disputaran un posto hasta o último segundo. E Jardiel seguramente querería o mesmo. Aquí queres o mellor para o Clube Deportivo Arenteiro. É o mellor, se o mellor para o Clube Deportivo Arenteiro é que Cruz este no 11, que Cruz este no 11 a partir de ahora todos os domingos. Non hai máis. E eu alegre que estou que fixera un partidazo. E ojalá a semana que ven o volvo a abordar. Non, hai que sacarse o sombreiro. Carlos, por favor, quero te escoitar. No, é que o resume rápido, penso que aquí Darío ten máis mérito porque no famoso grupo de WhatsApp puxo que iba a marcar gol ao comezo da segunda parte, Adrián Cruz. Entón, aquí mi sombrero acerto e eso ten mérito, pero xa o dixen na miña entradilla antes, que eu fun comprar o pan cabreado co mundo, cabreado ca televisión e con Clube Deportivo Arenteiro, e tan pronto me enterei que entraba Cruz Juncal, volvín para casa correndo para non perderme o que iba a pasar, porque é un xogador que, obviamente, ten un talento que lle permitiría xogar sin ningún problema en Primeira Federación e incluso en Segunda División. Ao largo da súa traxectoria, tuvo que lidiar con múltiples lesións, xa non só aquí en Clube Deportivo Arenteiro, pero tamén antes, digamos, e a parte das lesións diría que é o tipo de personalidade, como podo dicir, moi flutuante, moi ciclotímica. Non quero entrar en cuestión de profesionalidade ou non, porque non o conozco. Constame que é un tipo que se comporta de xeito exemplar no vestiario e esa é unha das razóns pola que imagino que se lle renova este ano despois ou este verao, despois dunha campaña pasada na que por diversas circunstancias de lesión non pode xogar. Entón é unha maravilla ver que é un tipo que saca a relucir ese talento e esas condicións que ten, porque o físico, cando está, digamos, en condicións de xogar e de disputar, pois é tamén un físico privilexiado e onte fai un absoluto partidazo, non? Xogando aí no centro do campo e abarcando unha, digamos, cantidade de terreo brutal, chegando moito, porque a parte do gol antes ten 2 ou 3 disparos e contribuye moito no xogo ofensivo e incluso tamén a nivel defensivo. Entón, pois, para min é a gran noticia xa non só deste partido do fin de semana, pero do último mes. Tendo en conta que dos últimos 15 puntos sumamos 3, ver que un xogador así se pode sumar a causa e pode aportar, penso que é unha noticia de gran calado para os sereiros do Arenteiro e pódese facer incluso a broma, non? De que a rexión debería titular ou debeu titular hoxe a fichaxe Adrián Cruz. Bueno, non sei, a ver, eu vou dar a miña opinión, non sei se tanto decir eso que o Gallá casi sexa, porque, bueno, eu, por exemplo, ora porque fixera esta gran segunda parte, fora un revulsivo notorio no equipo, eu era dos que pensaba que o millor, pois, era unha ficha malgastada, e non dudando da súa calidade, ni moito menos, porque tena demostrado en moitas ocasións,
recordemos que o ano de segunda red, final de tempada, cando ascendemos, incluso Javi Rey utiliza moitos partidos por diante de Curro Rivelot, pero claro, onde encaixamos ahora Cruz no 11 titular? É complexo. Evidentemente que se sigue con este nivel o que O mostrou outro tema día. o tema é que son 37 anos tamén, Milito. Son Claro, 37 anos, un historial de lesión moi gordo, entón o tipo claro, ten talento, pero joder, é primeira federación, ten unha idade e hai xogadores máis novos que el que poden ter máis regularidade. Eu refiérome claro. de que como revulsivo Aproveitar. non digo que é titular no que resta de campaña, digo que se é un xogador que chegado un minuto 50 en partido, o que falamos sempre, Jardiel se gira, mira po banquillo, ve a figura de Cruz e di, joder, pois podo meter este tío que nesta media hora ou nestes 20 minutos vai me aportar algo distinto que é o que fixo antes. Eso é unha boa E noticia. con se atascou o partido. Totalmente Sabemos de acordo. o talento que ten Solar, o talento que ten Tarsi, a Ferreiro cambiou no banquillo, pero é que a primeira parte costounos un montón. Cruz liga desatascou o partido, aportounos outra cousa. A hora de buscar un revulsivo, cando as cousas non saen ben, ou hai que entrar en outro contexto de partido, pois se cadra pode ser un xogador que nos aporte cousas. Claro, e non quero ser oportunista con isto que vou dicir, pero eu creo que o viñamos reclamando. Creo que os xogadores hai que darlles minutos para que poidan demostrar ou non demostrar ou que sexa, non? Pero darlle changuí, non? Como se suele decir, ou como decimos por aquí. E claro, ao final, outro día falábamos de Marquitos, non? Que en 5 minutos, pois non, evidentemente, non podes pedirlle a un xogador que revoluciona un partido, e Cruz, que viña creo que non xogaba desde o día do Nasti, que lle diu minutos contra o Nasti, que aí ao final do partido, viña de non xogar nada. Daslle 45 minutos a un xogador, e bueno, xa comezas por algo, non? Evidentemente, outro día, creo que foi un pouco máis a desesperada, e creo que tamén foi un pouco, porque despois tamén quita a Jordan, que ese cambio sí que me sorprendeu bastante, porque é un xogador que ao final, outro día non estaba moi atinado ou moi acertado, pero sí que é un xogador que che dá profundidade, e penso que ao final é eso, non? Sobre todo nestes partidos que ao mellor o partido do outro día contra o Barça B, que vas perdendo, que ao final tes que buscar solucións e sobre todo eso, para ter conectados a máis xogadores. E penso que o Gallá que Jardiel o siga facendo e que poida ter os máximos efectivos disponibles para causas, porque ao final temos dous xogadores sancionados como son Solar ou sea, sancionados, perdón, apercibidos, que outro día pois gardaos para o próximo partido. Penso que un pouco tamén foi por aí o cambio, é que joder, ao final van pasar moitas cousas ao longo dunha temporada e hai que tirar do que hai no banquillo tamén. É que hai que ter en conta o contexto e a situación na que se incorporan os xogadores o último mes. Entran cos partidos casi rematados e tendo que remontar 5, 10, 15 minutos antes, se ti non estás ao 100% entres ca presión añadida de que non estás ben ou non acabas de atopar o teu punto, e é moi complicado. Bueno, pois esta semana, insisto, Cruz con toda a segunda parte por diante demostrounos cousas e espero que Jardiel tomara nota e siga contando con el, non? Polo ben noso e polo ben do equipo, que ao final é o que nos importa a todos e é o que está por encima de todos, non é máis? O gol ao final pódese considerar como anecdótico, non? Porque pode ser o que rematou, pode ser outro. O tema é digamos, a participación que ten, o aire fresco, o equipo xoga dunha forma distinta, ten máis oportunidades, máis chegadas, sofre menos atrás. O gol é anecdótico, pero bueno, o centro tamén o pon un deses xogadores que está contando menos, desde o lateral esquerdo, Iván Muñoz, que tamén lle pode dar confianza, non? Para o asunto, especialmente agora que entramos nun tramo de, bueno, nos partidos nos que vamos ter baixas en defensa, penso que só temos 4 ou 5 efectivos agora para este sábado, contando lesionados e sancionados. Entón, pois, bueno, ao final non o fútbol, a parte digamos, da parte física e da parte táctica, pois tamén, como na vida, hai unha parte mental, unha parte psicolóxica que importa moito, e se esta xente gaña moral, e vese que lle pode disputar o 11 outros, pois é a mellor noticia que podemos ter, e para min a nota positiva do partido de onte.
Bendito dilema, chegar Sí. ao domingo pola mañá e ter 15 ou 16 tíos que poidan ser titulares. Bendito dilema. Agora ben, temos que ver que o que dixo Milito antes tamén, que digamos ao mellor este rendemento de Cruz non se pode extrapolar fora deste contexto de partido, non, nun 2-0, no que lle dan ao mellor liberdade para facer digamos, un pouco o que queira e tal e cual, e ao mellor, pois, se sale de inicio cun 0-0, digamos, tendo que estar máis encasillado nun esquema táctico, a cousa cambiaría. Digamos, a mostra é moi pequena como para sacar grandes conclusións, pero Sí. polo menos sabemos que está para xogar. Claro, é Sí, que aparte- eso é o que vou. A mí o que me sorprendeu xa antes de pasar as notas a claridade de ideas, non? Vimos un Arenteiro na primeira parte totalmente falto de ideas, é verdade que o campo era moi pesado, non rodaba o balón, era impracticable xogar ao fútbol, pero saliu Cruz e calounos a boca, non? Porque dicíamos, non, é impracticable. Nunha baldosa faiche un caño cunha preciosa sutileza fai un cambio de orientación ao desmarque, non sei se era de Jordan ou de Pascu. Polo que a mí o que me sorprendeu a claridade baixo as condicións que había de xogo, a claridade que tivo aos mandos do mediocampo e creo que das súas botas viñeron a maior parte das ocasións e da produción ofensiva que tivo o Arenteiro. Sí. A claridade e o empuxe que lle meteu o partido. Pouco antes do gol puido marcar outro, unha que sacou por encima do largueiro e tamén foi moi clara, vamos. E antes desa tuvo outra que remata, que dá nun defensa deles e despois creo que acaba a xogada outro xogador, penso que é Enol, verdade? Moi clara tamén esta. Pero que tamén eu creo que que antes non falei xa no aspecto global do partido, creo que a clave estuvo aí, creo que o Sestao sabía perfectamente o que tiña que facer e fixo ben, e o Arenteiro costoulle entender o que tiña que facer, pero unha vez que estaba dentro do partido creo que fixo moitas cousas boas. A única diferencia é que os Sestaos que tivo foron para dentro e o Arenteiro tivo e neste tipo de partidos sobre todo non podes perdonar tanto. Temos que ver ao final o vaso medio cheo. Mandaba onte con o famoso grupo ese de WhatsApp unha captura na que ao final nas últimas 5 xornadas somos o peor equipo do grupo. Somos o peor equipo do grupo, pero é que estamos a 2 puntos do playoff. A min costame ser positivo porque eu nunca son positivo en ningún aspecto da vida, non, pero é que aquí hai que serlo. Ao final estamos a 2 puntos do playoff, estamos metidos nun socavón, pero é que hai luz, non... A ver, non hai que ser revertirase, non hai que ser alarmista, non hai que ser tremendista. No, a ver, a mí preocuparíame se na penúltima xornada estamos 18avos, aí preocuparíame, ahora non me preocupa. Ao final, o da segunda posición, eu xa dixo moitas veces, era anecdótico, non é o lugar que ningún natural, ningún que nos corresponde. Estábamos aí, tocounos disfrutalo, prolongamos a racha todo o que poidemos, pero hai que plexar por obxectivos reais. Insisto, estamos a 2 puntos do playoff. Bueno, non te me veñas tan abaixo, Guerreiro, non te me veñas tan abaixo. A ver, que pensabas, no ascenso directo, a meu non. Vamos a ver, eu non penso nada. Bueno, tal e como está cultural, cuidado. Sí, bueno, a cultural estaba ascendida fai un mes. Eu non penso nin deixo de pensar en nada. Eu que digo que este equipo ten moito que dar. Ainda é todo, cos teles de 15 que estamos repetindo ata a saciedade, é dicir, temos visto un Arenteiro que non merecía para min ese casilleiro de puntos nesta xeira de 5 partidos. Evidentemente, sacamos os que sacamos, pero creo que as sensacións son positivas. A ver, as sensacións son boas, o equipo domina, entramos de partido somete, crea ocasións, que pasa? Pois ao final o balón non acaba de entrar, o fútbol trátase de meter entre os 3 paus. Don Pepe Vilachá, ademais. O fútbol e a vida. Claro. Sí, pero, bueno, insisto, que nunca peor estemos, estamos a 2 puntos do playoff. Eu firmo aguantar aquí esta penúltima xornada e na última meternos arriba entre os 5 primeiros. Cero drama. Esa actitude. Bueno, imos cas notas, parece vos? Vamos. Queredes comentar algo máis do partido? Vamos, cas notas. Vamos, ala.
Bueno, por certo, mentres empezamos cas notas, bonito o campo das Llanas, evidentemente o césped hai que darlle unha volta, como yo tivemos que darnos aquí en Espiñedo, pero moito, moito encanto o estadio do Sestao. moi boa entrada, moi bo Sí, ambiente tamén, sí, verdad? a tribuna diríache que estaría en torno, non sei, 3/4 igual non, pero bueno, sobre o 60-70% chea, e de outro lado, en preferencia, había unha gran cantidad de seareiros. Os que se suelen poñer no fondo estaban evidentemente ali na lateral, Coberto. porque claro, que caía calquera se poñía no fondo, O día pero sí, eu non son moi bo dando números, pero en torno ás O, o, 2000, o, o 2500 personas. periódico o periódico local de ella daba 1800 de entrada. Vale, pois doulle un pouco máis, pero bueno, sí, en torno ás 2000 personas podería haber tranquilamente, sí. Unha boa entrada ao mediodía onte nas Llanas. E apretaba a grade ou non? Porque eu vi Sí. nun bar e No, non se escoitaba. a grada, non, os de preferencia bastante. En algúns momentos levantaban a tribuna, pero sobre todo preferencia apretaba bastante, a verdade que sí. Con preferencia, que te refieres? Ás tropas de ali dese estado, non? As tropas de preferencia. Exactamente. Bueno, pois nada, vamos coas notas que xa están por aí preparadas, Darío. Eu, o MVP, pois evidentemente, como non pode ser de outra maneira, don Adrián Cruz Juncal, primeiro de Moaña, e nada, Estamos. pois pouco máis que engadir o que xa dixemos. Me parece que o Gallá e que este sexa o camino que colla, é dicir, parabéns a él, moito mérito para él, e nada, que Jaldiel pois aí sabe que ten de onde tirar un efectivo máis para cando el o vexe oportuno. Para esquecer, vou dicir as Llanas, pero non polo tema do céspede, que xa o dixemos, eu non vou poñer de excusa ao céspede, nunca me gustou poñer de excusa ao céspede, poderá ser máis beneficioso para un estilo de xogo dun equipo, creo que neste caso beneficiáballe máis o Sestao co Arenteiro, porque o Arenteiro ten xogadores de bo pé, pero vou dicir as Llanas polo tema de que son dúas visitas a ese estadio nos últimos 2 anos, e a verdade é que salimos derrotados, e bueno, poño para esquecer un pouco, pois porque non creo que ningún xogador de Club Deportivo Arenteiro merezca o para esquecer, porque dírono todo. Creo que nesa xogada do gol de Adrián Cruz, creo que acaban hasta 6 xogadores dentro da área do Sestao, creo que o intentaron por todos os medios, bueno, pois un pouco estáse convertindo nun campo que ao mellor pois non nos gusta moito visitar. O Incordio, pois nada, eu puxen 2 personas, bueno, máis ben puxen 4 personas, unha persoa e un grupo como Incordio. A persoa, pois, é Chániz, porque me pareceu unha barbaridade todo o que fixo durante todo o partido, as veces que marcou, bueno, que marcou o gol, e as veces que baixou, se fajou cos centrais, etcétera, etcétera. A verdade é que é espectacular o traballo de Chániz, que o podes poñer por aí, Darío. E nada, pois outro Incordio, pois o trío arbitral, como xa dixen, xa non só polo penalti, me parece que non se quixeron mollar en ningún momento, creo que quixeron facer un partido moi doado, e penso que non foi un trío con ningunha personalidade. No Romerito, pois vou poñer un 7. Me parece que, a pesar da derrota, creo que Jaldiel entendeu en todo momento que necesitaba o equipo. Quizáis ao millor nesa primeira parte, a raíz do primeiro gol, pois non hubo un poder de reacción nin dende o verde, nin dende o banquillo visitante. Bueno, pois evidentemente hai fases do partido nas que non estás fino, pero creo que tanto co plantexamento como cos trocos, como o que arriscou, sobre todo nesa segunda parte, porque moitas veces cando eles collían o balón en mitad de campo hacia a súa portería, quedaban o millor 2, 3 defensas como moito do Arenteiro, guardando as espaldas da defensa, e bueno, pois simplemente darlle a noraboa, que aínda que foi unha derrota, penso que na súa labor estivo ben e non puido ser. Esas son as miñas notas. Pois moi ben, Melito, moi ben. Pois pasamos entonces a Carlos.
Pois o MVP, obviamente, Cruz Juncal, da estirpe dos Juncal de Moaña, cos seus coñecidos curmáns, polas razóns ditas por Milito, polo que xa temos falado. Non vou engadir moito máis, é só desexar que este nivel pois se manteña e poida ser outra peza útil para o equipo. Para esquecer, tamén o suxerín así un pouco antes o centro do campo de Clube Deportivo Arenteiro, ese doble pivote, Tarsi Solar, probablemente o seu partido máis, desde que están xuntos, o seu partido máis gris, no que teñan menos participación, é un pouco de perogrullo, dicir que obviamente pois non participaron moito polo estado do terreo de xogo, pero sí que penso que despois na segunda parte as pezas que entraron nun contexto completamente diferente sí que o fixeron millor ou se souberon adaptar de forma máis apropiada tamén ao cambio de xogo do Sestao. Non, obviamente non xogou igual a primeira parte que a segunda, vendose con 2-0 arriba, e iso tamén influe. Pero bueno, non foi a mellor tarde do noso doble pivote, e por eso os poño aquí para esquecer. En Incordio coincido con Milito na parte de John e Chaniz, o autor do primeiro gol, que me recordou moito e de feito estuve buscando despois o término do partido aquel xogador que estivo no Atlético, que tiña moito carisma, o Lendakari, Gaizka Toquero, que tamén estaba en segunda B co Sestao River, e pasou directamente ao Atlético de Bilbao, a primeira división, saltando 2 categorías. E recórdome o estilo de xogo de Chaniz moito o de Toquero, non? Moi guerrero, con moita intensidade, con poucas florituras, moi pragmático, e ese primeiro gol estuvo moi acertado, e despois tamén pois comandando, sendo a referencia ofensiva da River. Romerito, pois aquí eu penso que unha semana máis, porque a semana pasada penso que tamén lle din un suspenso, pois vou declarar aquí a semana pasada non lle din nota a Jardiel. Pois aquí non lle podo dar unha nota positiva tendo en conta que dos últimos 15 puntos en disputa só los sumamos 3. Penso que o equipo onte se ve sobrepasado na primeira parte, no descanso pois vese en certa maneira obligado a facer un xiro de 180 grados para intentar revertir a dinámica do partido, acerta, pero penso que tarde, tamén penso que influe o cambio táctico do Sestao, que se pecha atrás, que xa non quere ter o balón, entón pois doulle un 4 a Jardiel, un insuficiente. E nada, esperar que el reconoce na rolda de prensa, di que na primeira parte estuveron moi incómodos, que non foron capaces de desenvolver o que tiñan planeado a priori, e faltoulle cintura tamén para adaptarse, sobre todo despois dese primeiro gol. Penso que temos 20-25 minutos bastante malos nos que o equipo sofre bastante, e nada, unha positivo como o Carrero, seguimos na loita, como dixo Laporta e o Carrero semana pasada, que non estamos tan mal. Gustoume esa comparativa con Toquero, con Lendakari Toquero, sí. De feito, a un son seareiro... dos perfiles moi parecidos. Sí, de feito, a un seareiro do Arenteiro ali no campo das Llanas tamén lle semellaba o mesmo. Ramón. A quen? Ramón. Que Ramón? O do Feltimón? No. Outro. Carlos era, non era? Como foi que lle chamaron? A que? No, pero non foi ese. Non foi ese. Foi outro. Entonces estaba a ter moitos. Ainda había... É que, sabes que pasaba? De feito, estábamos ali nun rinconciño botándolle un piti escondidos, un que foi con nós e máis eu, e de feito lle estaba comentando que a ver se lle dábamos empatado, tipo, era dali, vivía ali, pero decía que iba ao Arenteiro, porque era galego, o paisano. A parecer hai moita xente galega vivindo ali en Sestao. Aparte dos seareiros que estaba desfumando no descanso, había algún xogador tamén que se uniu a ese cigarro furtivo. No, para nada. Para nada, ni moito menos, ni moito menos. Que va. Pero bueno, eu podo dicir que o mellor había, non sei, non quero exagerar,
pero 20-25 persoas do Club Deportivo Alenteiro ali tranquilamente, quizáis. Bueno, foi a ponte, digamos, un horario matutino que che permitía despois volver relaxado pola tarde, estar de noite pracear na casa. Bueno, deuse unha serie de circunstancias. O tempo non acompañaba, pero outras cousas sí. Algunha anécdota que se poida contar Que se poida contar en micro? seguramente non. Non, a verdade é que non, que se poida contar, a verdade é que non. Por certo, Bueno. non sei se tuveches o placer de falar co presidente dos Estados, que é galego tamén. Non tuven o placer, non tiven. Pues, O único é que galego. estiven baixei a rolda de prensa, encendín eu as luces, casi fixen eu todo, estiven ali esperando como media hora, non aparecía ninguén por ali, dicindo, bueno, xa verás tú que me vou quedar aquí pechado no campo e vai ser todo Dios, pero bueno, ao final deuse a rolda de prensa sen complicacións e ben, todo ben. Estarían atacando yo xa un sentido. Pode ser, seguramente. Bueno, The Dot. continuamos. Notas. Bueno, no MVP ao final coincidimos. Eu penso que se cadra coincidimos os 4. Non sei o que vas poñer ti, pero eu puxen a Cruz tamén. Ao final, por eso, por reivindicarse, por tratar de demostrar e por cambiar o partido e dar a cara, vamos. Hai que aplaudir cando, xa digo, cando hai que... Cando toca repartir paus hai que dalos e cando hai que aplaudir, hai que aplaudir. Non hai máis, ao final. É así. As cousas hai que dicilas como son. Para esquecer, non sei nin o que puxen agora. Estou espera que A ver, A canta primeira aí. parte. non que recapitular. parte. No, perdón. Non estaba yo dando aquí voltas. Te lo aí en Sí. pantalla. No, sí. Para esquecer puxen a Berardochi. Porque, a ver, non E logo? empecedes ca coña. No, déixame falar, por favor. Non me interrumpas que se me vai a pinza. Vamos a ver. Tío, non podes entrar no minuto 78 por unha banda e antes de chegar á banda contraria calzar un tío por trás sin balón, macho. Non é serio, non se pode, tío. Cruz e Berardochi foron a cara e a Cruz. Cruz sale a demostrar cousas e reivindicarse. Berardochi saleu a calzar un tío sin balón no 78. A marca territorio, é así. A ver, eu só fixen Eu celebrei, non é? Eu celebrei. Eu son como a Pepe Vilachat, teño moitas historias. Pode estar dicindo aquí barbaridades esta mañá, ao final non queda nadie escoitándome. Pero eso pasou a min en Francero sendo juvenil. Entrei no 60, no 65 estaba me duchando, pero era juvenil do provincial e era un cabaceta. A ver, vamos a ver. A mí tamén me pasou, Carreiro. Non estar só. A mí tamén me No, pasou. a ver, hai cousas que non sei, eu non as acabo de ver, tío. Non ten poucas oportunidades, porque hai que recoñecer que ten poucas oportunidades, pero trata de aproveitalas e calzar un tío por trás según entras no campo. Falaban os de Fez que era laranxa, se nos quedamos con menos, as risas se cadra non eran tantas. É que se lle saca roja, é que non se lle podría decir nada, Como que poñémolo de MVP, porque outra cousa xa non lle pode faer, é que... Non, me refiero, se o árbitro lle saca roja non se lle podría decir nada. A que lle vas decir? É unha entrada por detrás, unha patada No medio do campo, sin balón, sin puto sentido, joder. Bueno, por detrás tampouco foi, creo. Non, de lado. No. O balón estaba a 2 metros, non me refiro. Sin A ver, balón, chega moi tarde, pero por detrás non foi, me non parece. tiña opción ninguna de darlle o balón. A ver, mentres falades aí vou buscar a acción, Por favor, paso non é o minuto a Darío non é a mitigación de que chegas en carreira, solta o balón e chegas tarde. O sea, tiño o balón a 2 metros e de repente calzoulle unha patada. A situación é cómica, pero que é moi contraproducente. Ti se tratas de... Eu entendo que se cadra peca de efusividade ou quere demostrar moitas cousas en moi pouco tempo. Igual ten que baixar unha marcha ou que sexa, pero que non lle axuda nada. Ao final, pel mesmo é contraproducente. Eu insisto, canto máis asumen a causa, para mí mellor. E ojalá Jardial chegue o viernes e diga hostia, teño 17 tíos e non sei a quen vou poñer de titular. Oxalá chegue con ese dilema. Pero que moitas veces poñemos as cousas moi fáciles, macho. Non sei. Pareceume... No momento non me pareceu moi ben. Agora pega má risa xa, porque total de perdido só río, non? Pero se nos quedamos con menos no arreón para tratar de empatar o partido,
Carlos, o minuto é exactamente o 78, 78, no, Sí. no 78 entrou e antes de que o cuarto No. árbitro apartara o cartel, calzou o tío. Isto acaba de entrar Berardochi, vou contar os segundos que tardan en Non ver lle a deu María. tempo a sentarse o cuarto árbitro. Podedes seguir falando sin problema. Sí, sigue falando. Sí. Vale. E incluso despois tuvo como un encontornazo, non sei se foi co mesmo xogador incluso, xa na área, que non sei, Milito, tú seguramente non o viches. 16 segundos, a min pilloume do 16 outro lado. segundos. Desde o momento que entra ao campo ata que rasca a Echagui, 16 segundos. Grande. Aparte unha rascada boa, como din, no centro do campo, unha acciónse moito perigo. É que foi no medio do campo. Pega má risa tamén. É por detrás, é por detrás. Non, home, No. como non vai No, ser? É É de lado, pero... De lado. Non é diado. E onde estaba o balón, Carlos? Noutro punto O dese bal- estado. O balón estaba en banda, Onde? unha xogada sen perigo, porque aparte Chaniz controla hacia De o espaldas. seu campo, controla hacia o seu campo, non controla hacia a portería de Diego García. Rasca o ben, aparte. Calzou, non? Pero que se... Bueno, Despois... Bueno, sí, Veña, sin veña, máis. vamos a Veña, proseguir. continuamos. Estamos dando aquí moita bola ao tema. Vale. Bueno, é que hai que darlle, joder. É que non é pa menos. É que non é pa menos. É a xogada do partido. Bueno. No, pero que aparte despois ten outro, aos 5-10 minutos ten outro encontornazo na área do A Arenteiro, ver, non sei se foi a un córner min- ou algo así. A min gustan os xogadores bravos. A min gustame o fútbol de guerra e de gresca, a min gustame, ponme. Moitas veces prefiro ao fútbol poesía, pero unha cousa é gresca e outra quedarte cun tío menos por unha entrada por entrar no medio do campo sin puto sentido, vamos. A ver, eso pasaba nos partidos do Arcos ou nos Chaos, pero en primeira federación a mí non me parece serio. Pero bueno, hasta aquí xa a historia, se non vamos crucificar a pobre rapaz, joder. Será Ademais, a oportunidade que No, será o primeiro consciente do erro. Nós aquí estamos xa rindo, no momento non dá A mí risa. no momento non me obviamente. fixo Agora, gracia, porque os de Fe agora, falaban pois. de tarxeta laranxa, se nos quedamos con menos no 78 pola broma, bueno, eu que sei, hoxe seguramente non nos facía tanta gracia. É unha cousa a corrixir, creo eu. Terá que tomar unha tila en lugar dun mate antes de arrancar a moto, ou que sexa, pero... Aguante, Tomi, carajo. Delle A aí. ver, Cordio puxen o terreo de xogo, porque a nós non estamos acostumbrados a terreos de xogo en condicións pésimas, pero lévasenos atizado tanto, ainda a semana pasada os mermados estes do Sport que se o terreo de xogo de Espiñeda era vergoñento, que non sei que, se chegan a xogar os cachorros do Barça en Sestao onte, piden a Putin que dinamite o estadio, vamos a ver, a nós sigue se nos atizando todas as semanas co estado do terreo de xogo de Espiñedo. Hoxe o terreo de xogo de Espiñedo, home, non é o Toralín, non é o Reino de León, non é o Anxo Carro, pero non penso que non hai moito que reprocharlle ao terreo de xogo de Espiñedo. Estase nos Non atizando desmerece o nada. diario. O estadio un Galo sábado daba pena, o dese estado daba pena. Hai que dicir as cousas como son. Non era só por atizar ao resto, porque estou aburrido que nos aticen a nós. Era para repartir un pouco a merda, non por... En fin. Far ben. Romerito, eu puxenlle un 6,5. Ao final o notable non quero chegar. Non é que non o merezca tampouco, pero ao non conseguir a victoria cóstame un pouco máis. Co tema dos cambios que foi un tema xa trillado e requetrillado tanto na grada como aquí no podcast, como nas faladurías dos bares e demais. Bueno, fixo os cambios e para min acertou, cambiou o partido e especialmente, insisto, co de Cruz, co que falamos. Nese aspecto, pois, se fora polas circunstancias que fora, pois, queríamos cambios, pois fixo cambios, non aplaudirlo e que siga dándolle minutos aos rapaces, que se sigan aproveitando así de ben, pois, oi, maravilla para todos. Exactamente. Pois nada, pasamos á última ronda, toca a min entonces, e nada, pois creo que, como poñía antes en algún momento, Adrián Cruz por 4, así que MVP é que non pode haber outra persona que Adrián Cruz, xa estou escribindo, Juncal, o xenio de Moaña,
que fixo unha segunda parte de pura maxia e que ojalá que sigamos vendo unha participación de Cruz como que vimos outro día. É que xa non vou repetir, xa pouco máis hai que dicir. Para esquecer, aquí sí que vou cambiar, e dudei moito, pero vou rectificar. Que vou dicir a primeira parte de Iván. Por que digo isto? Porque poño a primeira parte porque creo que a segunda parte fixo moi bo partido, pero creo que os primeiros 20-30 minutos esa banda era unha autopista. Non sei se foi culpa de Iván ou é culpa simplemente da variante táctica do Sestao, que evidentemente gañou a de Jardiel nese aspecto, neses primeiros 20-30 minutos, pero que vin a Iván moi superado pola situación. Evidentemente, o xogador que prácticamente non tuvo minutos, non sei se estuvo incluso en Liga. Se chegou a... prácticamente non tuvo minutos. Algúns minutos, foi o último partido que lle recordo. É verdade, sí. Contra a zona titular. Sin Tarazona tamén. Vino demasiado, claro, tamén aí nese lateral, non sei, vino demasiado superado pola situación nos primeiros 20-30 minutos. Despois sí que é certo que pouco a pouco foi collendo moito mellor ritmo e vino bastante ben mellor na segunda parte. É o autor da asistencia no gol. Tamén hai que dicirlo pola súa parte. Sí, moi bo centro. Así que nada, espero que se lle toca volver a salir, pois que continue como esa segunda parte, non? A primeira non quero ser malo polo para esquecer, porque tampouco sei se foi culpa del 100%, pero bueno, aí queda. Incordio, pois está claro, no terreo de xogo, creo que era algo totalmente impracticable. Mira que vimos a Espiñedo, levamos anos de Espiñedo que era un barrizal, non? Sempre falábamos co estado do terreo de xogo que era moi malo, pero que o que vimos outro día, moi poucas veces se viu, en Espiñedo moi poucas veces se viu, porque prácticamente en ningún lado do terreo de xogo é que non circulaba o balón. Eu tan mal non o recordo. Os xogadores que se lles vía que resbalaban todo o rato, que se encharcaban cada vez que pisaban, e que era, eso tiña que ser un incordio de verdade xogar aí. E no tiro de cámara non o bichendes, pero a línea de aquí de tribuna non había línea de cal. Sí, había charcos. Enfocaban os charcos, onde estaba a línea. Facían cada plano que nin o CM do Náxtica. No, de feito, a lineal desta banda tiña que ir por dentro do campo, correndo, non podía ir por fora. Sí, xa decían. Así que nada, creo que as condicións eran moi... Bastante se xogou, creo eu, para como estaba o campo. Fútbol do Norte. Exactamente. E Romerito, pois mira, a pesar desa primeira parte, que o Arenteiro que prácticamente non daba pasado do medio campo, creo que voulle poñer un notable porque gustoume moito ese triple cambio no descanso, gustame os entrenadores valientes que cando non funciona algo non lle temblo o pulso en cambialo. A min eso encántame, recordábame o gran Fernando Vázquez, que era moito de... O outro era Paco Gémez tamén, que se non lle gusta non lle tembla o pulso por ser minuto 40-45 en facer un triple cambio. Entonces, pois é notable, creo que se os xogadores do banquillo diron ese resultado tamén hai que darlle a valoración a él e nada, a ver si o sábado contra o Real Unión podemos sacar esos 3 puntos dunha vez. A ver, demos que sí. Bueno. Non sei queredes poñer ahora a clasificación ou... No, dalle aí a transición e metémola aí antes de falar do Irún, ou? Vale, que che parece? Vale, pois veña. Vamos entonces a este próximo partido, xa pensando neste fin de semana, ese Arenteiro Real Unión de Irún o sábado ás 5:30 da tarde, en donde? En Espiñedo.
E chea de costas que moven no mar. Unha cidade sen costa porque a costa foron a asfaltar. Cheira macheiro da ría, miro la arriba que botas voar. Miro Concello, miro Bahía, pero non miro as ondas do mar. Pois aquí estamos para falar dese Real Unión de Irún. Supoño que o partido pouco terá que ver co que vivimos o ano pasado en Espiñedo, porque foi un dos mellores partidos máis que mellores, a palabra intensos, un dos partidos máis intensos que se viviu da tempada. O do ano pasado, disque. Sí. O García Sí, Rial. bueno, Sí, dese árbitro sí que nos acordamos, non? Sí, Sí, dese sí, non? me susurrou al oído. Estaría bo que volversen designar, non? Non, mellor que non. Ostra, é certo, foi ese partido Foi. o do susurro, verdad? Sí. Sí. Exactamente, Sí. exactamente. Ni máis ni menos. Menos. Bueno, vamos falar do Irún rapidamente, se queredes. Bueno, un equipo que este fin de semana gaña 3-1, despois dunha xeira moi mala. Destituían a semana previa ao partido a Miquel Llorente, o seu adestrador. E bueno, pois aí, como xa sabedes, está metido pois Emery, que está no Aston Villa, ese acordo entre clubes. E bueno, chega dende Inglaterra Albert Carbó, que era un integrante, non, do corpo técnico dese Aston Villa. E bueno, evidentemente posto aí polos Emery, chega a Irún. É un adestrador bastante novo, creo que ten, dígovolo agora, creo que me parece que ten sobre 34, 35 anos, non ten moitos máis. E é un adestrador que, bueno, xa ten algo de trayectoria, non? Sobre todo en terceira división, no Peralada e no Lot, antes de partir cara a terras británicas. E agora, bueno, colle esa oportunidade no Irún, tras a destitución do anterior técnico. E, bueno, estrenouse cunha vitoria por 3-1 diante do Athletic B, unha vitoria que lle dá moral ao conxunto vasco. E, bueno, pois hai que comentar que, bueno, polo menos eu estou vendo un pouco o resumen amplio do partido. Cambiou bastante o esquema, xogando con 5 defensas, aínda que, bueno, sí que tiña usado ese esquema o anterior técnico, pero, bueno, semella que quere armar o equipo. Xa en declaracións en rolda de prensa falaba do tema de xogar sin balón, que era un debe que estaba tendo o equipo, que para min é un equipo que estaba chamado para estar nos postos de playoff e que seguramente incluso peleará por eles. Non sei, ficharon xogadores bastante bons para a categoría, como o dianteiro Sergio Benito, que estaba ano pasado no Fuenlabrada, que bueno, é o seu máximo goleador, tamén empatado con Quique Rivero, que é un centrocampista que xa estaba ano pasado, que é o timón do equipo. Me parece un xogador de moito nivel e de moita calidade. E, bueno, tedes que ver, se queredes, o chilazo que mete o lateral esquerdo Monroe, que meteu un chilazo dende fora da área espectacular por toda a escada. E, bueno, penso que van vir aquí a facer un pouco o mesmo partido que fixeron outro día, nun estado do campo distinto, porque, como decía The Dog, non, en Irún outro día o campo estaba que metía medo tamén. E, bueno, pero penso que van vir aquí a darlle o balón ao Arenteiro, a buscar as súas oportunidades, xogar moi xuntiños e buscar as contas, porque teñen xogadores rápidos e xogadores con moito perigo, sobre todo na parte de adiante. Si que é certo que se lles lesiona a principio de tempada un xogador que viña a ser importante no equipo, como é Iván Aillón, pero teñen moito poderío ofensivo cos Sergio Benito, cos Asier Benito, xogador que tamén estaba ano pasado, Coldo Vieta, outro dianteiro de bastante nivel, que creo que, se non me falla a memoria, xogou en segunda división. E, bueno, en definitiva, un partido que vai ser complexo, que creo que vamos a ser protagonistas, unha vez máis con balón en Espiñedo, pero que vamos ter que facelo moi ben para poder conseguir os 3 puntos. Hablando dos nosos ex, siga aí Emil e Joseca,
A verdade é que ningún dos dous está tendo un gran protagonismo. O outro día creo que Emil estaba sancionado con 5 tarxetas amarelas, que creo que viu a quinta en San Sebastián, que xogou ese partido, incluso titular. Foi baixo outro día, pero bueno, recuperou para este partido. Joseca tamén empezou sendo titular, pero bueno, pouco a pouco foise diluindo do once inicial. Outro día en Monroe, como xa dixen, o que xoga de inicio. E bueno, pois non sei, agardo un Irún moi ordenado, moi que vai saber ao que quere xogar, e que vamos ter que estar moi atentos, sobre todo na parcela defensiva, nesas contas que poden lanzar os xogadores rápidos do Irún, porque ademais ten xogadores no centro de campo con moito toque e moito pé para lanzar esas contras. Pois pouco máis hai que dicir. O eu por menos da miña parte. No, eu estaba buscando a xeira de resultados do Irún. Obviamente vai ser mellor que a nosa, non? Pero estaba buscando... Sí. Estaba buscando un pouco como chegan ao... Bueno, este partido, digamos. Sí, aí podes pinchar mentres tanto a clasificación aí, Darío, para ver como chegamos os dous en que... Bueno, tampouco veñen nunha racha moi positiva. Gañan contra o filial do Atleti, pero veñen de perder contra o Lugo, veñen de comer unha malleira en Zubieta. Tamén contra o Unionistas perderon 5-0, sí. 5-0, sí, algo así. Bueno, ten pinta de que vai ser un partido moi igualado. Na clasificación estamos 3 puntos por diante deles. Eu é un equipo que o ano pasado tiña expectativas máis altas, ao mellor de onde podían chegar ou non. Este ano, a verdade, sí que non sei moi ben. Ibache preguntar, pero xa o comentaches polos nosos antigos xogadores, pero constábame que non estaban a ter moitas oportunidades tampouco. Sí, moi pouco. Entón, pois bueno, é un equipo que imagino que virá a facer un xogo, como diste, moi ordenado, e nós, pois, como se suele dicir ao noso, non? A intentar volver a facer Espiñedo un fortín e darlle a volta a esta mala racha, non hai moito máis. Noutra orde de cousas, volvo ao Templo despois de varios meses. Volves ao Templo? Chega xa para este fin de semana? Sí, estarei o sábado ás 5:30, penso que. Gústame, volves para romper a xeira negativa. Aí estamos, sí, señor. Sí, bueno, nos partidos que vin no comezo da tempada, 0 vitorias tamén. Bueno, pechas un ciclo e ábrese outro, non hai problema ningún. Pois eu non sei se podería estar, non sei. Bueno. A ver. Ojo. E ti de Doc? Hasta a última hora non sei. Complicado, este sábado complicado, creo. Treme e tambalease a gran animación. Bueno, sí, iba a dicilo, dalle tú, Carreiro. A ver, di aquí unha pregunta. Credes que esta carga de minutos no 11 titular nos pode pasar factura na segunda volta? O de onte foi excepcional, levamos varios partidos xogando 12-13 xogadores. Eu penso que xa é algo que sí, que comentamos aquí, que ao final que a carga de minutos ten que ser repartida, que é imposible xogar con 11 xogadores unha liga. Non competila, xogala se cadra, sí, pero non vas competir todos os partidos con 11 tíos, nin con 12, nin malamente con 13. Eu penso que a carga de minutos vai ser excesiva. Ou a mercado de fichaxes de agora do Nadal ten que... non sei, penso que polo menos ten que haber un par de incorporacións e seguir sumando efectivos á causa, os que temos que conten máis. Se queredes podemos falar das posicións que vos pensades que se van a reforzar ou que se poden reforzar ou... Podémoslo deixar de despois, se queres para novas, falamos así un momentiño delo. As pernas dan pau que dan. E a cabeza, coas pernas cansadas, a cabeza tamén está máis cansada, e con esa combinación vais cometer máis erros. Llevar inteiro un equipo que para gañar partidos ten que facer prácticamente todo perfecto. Polas limitacións de presuposto, limitacións de un pouco de todo, entón pois é complicado
unha rotación de 12 tíos, por Oye, non non lle dicir imposible. podes, xogando con 12 tíos, non lle podes pedir que rindan os 90 minutos cada semana, é imposible. Ao Claro. final, o cansancio acumulativo, non va a rendir da mesma maneira. É imposible. Eu penso que é imposible, vamos. Sí. Non sei que iba a decir, xa se me foi o santo ceo, que estaba mirando ahora aquí o de Tarsi, que foi o xogador Bétula Cars deste último partido, con máis de 11 km recorridos. Bueno, eu decir que sí, que eu penso que tamén que podemos pagar este esforzo se non dosificamos os xogadores. Tamén son positivo e esperanzador no senso de que vai haber un mercado, creo que se vai fichar ben, polo que me din vai haber máis dun fichaxe, bueno, pois agardemos que o que veña sexa para sumar e que os que están pois tamén se vayan incorporando pouquiño a pouco. Entonces, bueno, é algo que xa temos falado máis veces e que bueno, pues, aí está un pouco contestada a pregunta a Óscar, non? Sí. Bueno, a pregunta é clara. Juncal al 11 ou non? Pola alineación, a alineación pode variar moito esta semana, non sei. Eu digo sí, eu ningunha dúbida. Eu para min o sábado, en base ao que vimos en Sestao e en base tamén a racha negativa do equipo, falámolo moitas veces, está trilladísimo, se algo funciona non o cambies. Penso que agora non están funcionando as cousas, ben sexa por mala sorte, ben sexa porque os rivais están tendo máis acerto de cara ao gol. Penso que hai que facer algún cambio. Para min o sábado debería ser Cruz Juncal, e 10 máis. Vale, entón na portería repetiríamos con Diego, non? Sí. Na defensa, repetiríamos defensa do outro día. Evidentemente non o comentamos, pero ya non parece que vai estar lesionado polo menos a final de ano, porque Mangel? No, Mangel me parece que saliu cun golpe, non creo que fora nada importante, me dá a minha sensación. Vino así un pouco dolorido e tal, pero bueno. Bueno, como para non estar dolorido, a hostia que come, si estamos falando desa hostia na primeira parte, eu non sei como non estaba conmocionado. Entonces eu penso que repetirá, non... Sí, eu penso que... Non sei, porque eu estuveñe dando voltas hoxe, que ás veces teño moito tempo libre. E se Mangel non xogaba, pasara, non sei, a Jordan á banda esquerda, Curro á banda dereita, Javi con Iván no centro da defensa, pero serían moitos cambios, aí unha Macedonia. Sí, non sei, pero bueno, como último recurso, se non estivera o asturiano, non? Pero a ver, outra variante podría ser, así como se reconvertiu a Mangel de central, reconvertir a un dos mediocentros ca posible entrada de Juncal ao 11. Non creo, eu Mangel non creo. Eu xa vos digo, eu tenho unha sensación de que sí que sale... Querer meter a Cruz con Calzador no 11, macho. Só non vos falta metelo de porteiro, sentamos a Diego e poñemos a Cruz. Xa se meteu el sol. Olvídate, con Calzador non, que eu dixen Cruz Juncal e 10 máis. Se metemos con Calzador é a calquera dos outros 10, pero Cruz debería... No, que sí. Cruz debería xogar. É o que diste, hai unha premisa que se as cousas funcionan non se cambian, e se as cousas deixan de funcionar, pois se cadra, pois hai que tratar de facer cambios, non? Igual non é descabellado. Bueno, eu penso que a línea de 4 vai ser a do outro día, dá má sensación. Non creo que vaya variar nada. Sí, se Mangel non sei se o mellor incluso, a ver, non me peguei de espaus co que vou dicir, pero incluso meter a ver al Dochi de lateral, pero bueno, que non me mate de esa pausa. Eu quero chegar á segunda parte con vamos a chomete con que te pille. Sí. Creo que vai, dá má sensación que sinceramente, a ver, Ardochi poñenlle na banda unha anguila como Emil, que crees que acaba o partido? Non o sei, eu que sei é que o rapaz me parece, eu digo en serio, non isto non fora bromas, eu penso que o rapaz non se lle pode pedir 100 minutos, non se lle pode pedir no, maravillas. Eu non o vexo un xogador que non se poida aproveitar, sinceramente. Entón, eu non digo eso, pero digo que a veces que peca de efusividade, neste caso.
hai que ter un pouquiño máis a cabeza fría. Que sí, co contexto do partido que era complicado, que entraba co idea do equipo de tratar de remontar, de a cousa, non entras co marcador a favor sin esa presión. Eu entendo o contexto do partido, tamén a situación á que se enfrontaba, pero penso que podía ter un pouquiño máis de cabeza fría, non? Máis que nada por ele mesmo, para tratarlle de darlle confianza ao adestrador e metelo nun compromiso a hora de decidir o lateral do 11. Non poñerlle en bandexa a posibilidade de que te deixe fora xa, non? Non sei. Bueno, eu ahora, xa despois de falar da defensa, que máis ou menos estamos de acordo, centro do campo, que credes primeiro que vai a facer? 4-4-2, 4-2-3-1, outro día puxo 4-4-2, como vedes? Eu penso 4-2-3-1. Volve o 4-2-3-1 e que poñemos no medio do campo. Cruz Juncal e Tarsi. Vale, Cruz Juncal e tal, sí. Vale. Pode ser, sí. Sí. Bueno, pois eu digo que Cruz non vai ser titular e penso que xogarán Solar e Tarsi outra vez de medio centros. Bueno, pode ser porque Igual, Solar ao final está percibido, non? Entón, Sí, está pois, percibido. é bastante realista pensar que en breves verá o quinto cartón e xa será un partido que non vai poder xogar. Entón, pois, seguramente por aí vayan os tiros. Quen A miña... aguantando é Jordan o quinto, Sí, tamén. Na línea de tres mediapuntas, Pascu, bueno, a clásica, Pascu, Diego e por dentro Ferreiro. Pascu fai boa segunda parte onte, que non falamos Sí. porque ao final eclipsou todo un pouco o Cruz, pero non gustoume. Sí, non máis está- alá das oportunidades que tuvo, penso que tamén aportou bastante a nivel ofensivo. non estuvo mal, pero faltaronme cousas en Pasco. Pero bueno, non estuvo mal. Eu creo que este lle pode sacar moito máis proveito que poñendo a Pascu titular e salindo na segunda parte a Enol, por exemplo, neste caso. O Pasco incluso de revulsivo, polo perfil de xogador que é, non, que os espacios pode facer moito dano e tal. O mellor é un perfil máis de revulsivo e tal, pero como non hai un titular moi claro aí polo flanco Claro. esquerdo, e incluso Jardiel dubida, non? Porque con ese 4-2-3-1, con moitos cambios, incluso 4-4-2, e non ten xogado por banda, tamén parece que ese lado esquerdo non está moi definido todavía. Ti, Darío, que dis de mediapuntas? Non o teño claro entre Ferreiro e Diego Gómez, pero non o teño claro o vai xogar con si Enol, si Pascu, non o teño claro. Creo que vai xogar con Pascu. Con Pasco, vale. En banda esquerda, banda dereita Diego Gómez, e media punta Ferreiro, non? Sí, Ferreiro ten que estar por dentro, sí ou sí. Vale, ti... Sí, eu coincido con vos, non, aí arriba poucos cambios, vexo, vamos. Tampouco non hai moitos recursos, non? Sí. Pregunta Óscar por Joao. Joao, ata onde sabemos, ten unha lesión muscular, non sei, pero o que non se a duración ou que lle queda o proceso de recuperación ou que sexa. De momento ainda nada. Non sei. Eu tampouco. Pois nada, O dianteiro Basálga, non? Falábamos, sí, non? O Milito onde vai? Creo que entra agora, iba a salir un segundo e xa entraba. Marcos Baselga. Porra entonces de resultado. Veña, Carreiro. 2-1. Un día tiñamos que, bueno, ahora xa imos tarde, pero para a próxima ou incluso para a segunda volta, tiñamos que facer o desglose ou un, digamos, rexistro dos resultados que damos. Porque eu penso que o 95% das veces damos como vencedor a Clube Deportivo Arenteiro. E se as nosas porras se cumplen, o Arenteiro teria que gañar a Liga en febreiro xa. Eso dá que pensar. Algúnha vez pronosticamos un empate, pero non recordo ningunha derrota. No, claro, por eso digo 90%, 95%. Os restantes son empates. Derrotas penso que nunca se perdixo unha. Bueno, pero porque el Milito ten metido bastante empate.
confiamos ao 110%, e xa que saben que confiamos neles, macho. Non, a situación hai na que empezar a revertir este mesmo sábado. Correcto. Eu por eso tamén vou dicir unha victoria, para seguir esta liña positiva. Penso que, mira, cun resultado curtiño, eu xa o firmo, 1-0. Un lucerismo, sí, señor. Pois eu vou dicir un 2-0. Que vos parece? Ben. Eu todo o que sin Vale. sumar de 3 a min vale, me marcar aínda que sea no 98, Sumar de 3 é que non se marque ninguén, porque principal. Ese é o que de- é o medo que tiña eu onte. É o medo que de tiña eu onte. efectivos. Según vendo o estado do campo, dixen, se vimos sin ningún lesionado, xa sumamos moito, De feito, mira, conto unha anécdota cando Jardiel fai o triple cambio e tal no descanso, eu estaba ali nun bar no Carballiño vendo o partido, e o que se comentaba por ali era que facía os cambios para reservar os xogadores, para que non se lesionaran. Así que imagínate como estaba o tema do partido, do terreo de xogo e tal, que ali o que se comentaba era que, bueno, eso, quitaba a Solar, quitaba tal, para reservarlos para evitar lesións. Pois mira tú a razón, calounos completamente a boca Jardiel. Bueno, Jardiel e o señor Juncal, evidentemente. Mirito, porra, faltas ti. No, bueno, eu antes de decir a porra, que non sei se estabades falando, eu vou decir algo distinto ao voso. Eu, para este partido do fin de semana, contando que o Irún vai salir con 5 defensas, eu poría a Dieguiño pola esquerda, a Enol pola dereita e media punta a Ferreiro, con Baselga arriba. Esa é a miña predicción do que poida facer Jardiel. Porra, non sei que dixete por aí. Eu dixen 2-1. 2-0, 2-1, 1-0. 2-0, 2-1, 1-0. Vale. Irún vai pagar os platos rotos. 4-1, confío a muerte. Hostia, xa estamos. É así. Ten razón Carlos, que se cumplen os pronósticos que damos aquí, estamos ascendidos en decembro. Adiantamos a Cultural pola dereita, Non me escondo. 4-1. Confío no meu equipo. Mimito, desde que comezamos a dar, eu estaba comentando antes cando estabas fora, desde que empezamos a dar estes resultados, ya porra, que é algo que xa facíamos o ano pasado, creo, dimos algunha vez unha derrota de Clube Deportivo Orenteiro? Non sei, creo que sí. Penso que sí. Eu penso que sí. Empates varios. Este ano non. Empates como se fora un mal resultado, sabes? Empates. Empate, un mal resultado sempre. No, pero sí, creo que alguna... Tería que repasalo, pero creo que sí. Eu xa sei con que 3 non facer a quiniela. Que Tira No, tira ten máis o razón, corazón Carlos. que a cabeza. ten razón Carlos, Bueno, había que facer un PDF estudiado ao final. Imos pa novas e falamos aí dos postos que queremos reforzar que non hai moito que comentar tampouco, creo. Sí, son os resultados e pouco máis. Vale, pois veña, vamos a esas novas. Hai serpientes enroscadas en tornillos verdes, tuercas e así é moi difícil tomar o camiño. Hai pintura de colores nas manchadas nunha cábana que nunca pasa nada. E si vai ser hoxe, o miñor é hoxe, que nos pillen confesados e ben peinados. E si vai ser hoxe, o miñor é hoxe, que Pois nos aquí pillen estamos confesados. para falar destas últimas novas do Clube Deportivo Arenteiro, semana verde que pasou neste fin de semana, Melito. Bueno, pois unha de cal e outra de area. Nos outros dous equipos seniors de Clube Deportivo Arenteiro. A de cal deu unha pois o filial do Arenteiro que, bueno, xoaba contra un equipo dos que están arriba na tabla clasificatoria, como é o Clube Deportivo Caldelas, ou Caldelas, non sei moi ben como se pronuncia, tedesme que disculpar, Caldelas, pois Caldelas. Colleitou unha derrota por 1-2 na Uceira. Con este resultado, bueno, sigue fora de postos de descenso,
está aí a 2 puntiños dos postos que mandan a queima, pero bueno, notase Estuve por unha... ali. Sí, estuveche, pois conta un pouquiño se Estuve queres por do ali, partido, estuve. como foi? Bueno, un partido complicado, gustoume o equipo o Caldelas porque un equipo moi dominador, hasta o primeiro gol estaban asoballando o Arenteiro, que estaba moi metido atrás, non conseguía pasar a esta zona de tres cuartos encadenando unha boa xogada. E nada, recibiron un 0, despois o Arenteiro respondeu moi ben a este gol, marcou rapidamente o empate e incluso dominou nese tramo final da primeira parte e incluso pudo merecer o 2-1. Despois do descanso volveu un pouco a tónica do inicio do partido, dominou bastante o Caldelas nunha acción desafortunada, non, despois dun córner, marcan ese 1-2, o Arenteiro intentouno, pero ainda así tiña ese problema de que non conseguía trazar, digamos, o xogo para acercarse a esa zona de tres cuartos e nada, tuvo algunha ocasión esporádica, pero 1-2 bueno, gustoume o Caldelas. Pois moi ben, bo análise logo. Pois nada, dende aquí darlle todos os ánimos ao equipo de Mar que, nada, a seguir outra polo seguinte partido. En canto ás rapazas, pois victoria moi folgada na casa dos equipos que está en zona de descenso, que era o Sporting San Mateo, e as rapazas pois gañaron por 1-11, un resultado abultado, que lles permite alcanzar o terceiro posto clasificatorio, que se quedan a tan só un puntiño do Rosalía, e o Rosalía ten un partido máis, e 3 puntiños do líder, o San Roque de Casablanca, que volveu a gañar esta semana, e que bueno, está aí a cousa moi comprimida entre 4 ou 5 equipos, digamos, e que todas as opcións para as rapazas de poder conseguir unha promoción ou incluso ascender de maneira directa. Así que parabéns para elas e nada, a continuar con esa xeira positiva que están levando. Sabedes quen está hoxe no programa de Jorge Ron? Quen? Alex Vázquez. Alex Vázquez, habrá que verlo Sí. logo, entón. Hoxe era o momento de traer a Pepe Vilachá e contraprogramalo. Pero está Pepe, imagino que está Pepe ali, non? Pero traíamolo para aquí. Se está Alex ali, nós temos que traer a alguén. Mister Asubío díxeme que non quería vir. A única contraprogramación posible hoxe era de Adrián Cruz Juncal. Foi un erro grave. Non Aí foi unha Bueno. falla de profesionalidade pola Pero nosa parte podémolo traer para a semana. moi importante. Eso tiña fácil solución, o que pasa con millor non podería ou non sei. Era Bueno, a cuestión de millón non quería, planexalo. oye, cada un... Bueno, eu sei que Adrián prestaríase para estas cousas, outra cousa é que non que Parece un tipo puidera da ou non broma, puidera. parece Sí, coñero. parece, Eu creo que encaixaría aquí, sí, seguro que sí. Pero bueno, temos lo que traer, é dicir, leva xa aquí moito tempo e a verdade é que Que é non... un clube deportivo arenteiro. Sí, dende aquí convidámoslo, bueno, simplemente hai que poñerlle data e hai que traerlo sí ou sí. Sí que é certo que o mellor sí que era máis o día se cabe, pero bueno, calqueira día é bo para ter o de Juncal. correcto. Bueno, e imos falar entonces polo último do que deríades reforzar ou do que vos gustaría ou do que credes que vai facer o Bicortes. A carta ao Rei Magos, non? Exactamente. Eu xa o dixen, bueno, penso que algo bastante obvio é no que vamos a coincidir maioritariamente. Polo menos 3 pezas. Fai falla sí, máis ou menos. Fai falla un central, un defensa central, aínda que Mangel, que veu como centrocampista, se adaptou ben aí. Fai falta un 9, pola lesión de Nacho Ramón, digamos, que non se trouxo nadie para sustituir, e neses dous seguramente coincidamos todos, non? Mais ou menos. Sí.
que fai falla polo menos nesas dúas posicións. E eu, a outra posición que para min xa é un pouco máis libre albedrío, pois eu diría un xogador de banda, polo que dicía antes, banda esquerda, mellor un xogador máis ofensivo, pero sin ser un 9, polo que dicíamos antes de que ese flanco esquerdo está un pouco sin definir todavía. Obviamente, cantos máis mellor, non, pero hai que ser realistas tamén. Cal é a Pois eu, posición? perdona que te colte, que Sí, xa sí. te deixo falar, No, e digo no, moi no. rapidamente, depois deixo que vos expleyedes. Eu penso que se vai fichar un dianteiro, penso que se vai fichar un extremo esquerdo, zurdo ademais, e penso que se debería de fichar, que isto xa non o sei, un lateral dereito, se pode ser sub-23, pois incluso millor, que tamén che pudera dar a función incluso de xogar de central, pero que a súa demarcación fora a de lateral dereito. Para min, esos serían os fichaxes. Ten sentido o que dis, porque non estamos ou polo menos non considerei esa posición porque Jordan está dando un gran nivel, pero realmente Jordan non ten sustituto na plantilla como tal. Para min ese serían por ese orden serían os fichaxes. Pois pode ser tamén. Preguntaba eu, vos sabedes mellor o camiño, Luis Fernández, cal é a posición natural del? Ou onde máis xogaba ou... SD. Eso sábelo mellor ti, non era da túa secta. Xogou no Depor, non? Sí, de feito teño unha foto guardada no caixón, xa lle quitei o polvo e estou esperando o día deste. Non, a ver, é broma, pero daría seguramente... Dime. É dianteiro, pero bueno, podía xogar nesa segundo dianteiro, media punta. Onde xoga Ferreiro, non? Sí, pero non nese estilo, é un Lucas Pérez, digámoslo, un segundo dianteiro, pero máis de cara á área, non tanto Ferreiro, que é máis combinativo, máis cae a banda dereita, cae a izquierda. Máis chegador, sí. Totalmente de acordo. Máis chegador. Bueno, pregunto, para saber hai que preguntar, por iso que non tiña... Sí, ves como daría non é dúbida. Non é un dianteiro centro uso, por así decirlo. Bueno, pero marca goles. Non. Sí, marca goles. Pois se marca goles. Hostia, tú lle ves as cifras e parece, non sei, Torpedo Müller. Sí, ten boas cifras goleadoras. En segunda división, de acabar con 6, 7, 8 goles unha tempada. Ben, bueno, quero dicir, está ben. Está ben. Sí, bueno, pois eu penso que coincidimos casi todos no mesmo, un por liña, vamos, non sería o ideal, creo eu. Eu penso que xa che digo, entendo que Luis Fernández será ese dianteiro e entendo que creo que a prioridade vai ser un extremo esquerdo. Dame a min a sensación. Sí, hoxe o día que Jordan teña que cumplir ciclo, sí que vamos ter un problema na defensa con que Llano non este recuperado ou... Vai ser unha cousa un pouco... Ata ahora cubría a Ger, non? Ger, no Boa, sendo central, cando fallaba alguén, no lateral xogaba el, pero Ger non está un pouco. Ger xogaba onde quería e facía todo ben. Germanitis, eu sigo acusando Germanitis aguda. Viudita de Ger. A mí non me toques aí, pero eu sigo acusando Germanitis aguda. Te fixo un partidazo en... Mira como se ríe. Sí, no. Para ti é unha doble sensación, non? En plan, sí, pero non. No, a ver, eu alegro moito por ile e por Esquerdo, sobre todo por Esquerdo, que Esquerdo trataron como unha auténtica zapatilla, que non servía, que non corría, que non valía, que non sei... Onte Esquerdo reafirmouse e deu un recital e calou a boca a moita xente. E alegrome por iles, E Germán tampouco servía, como era un tío que viña do Arenteiro, hostia... Joder, nótese que che invitan de podcast da Depor. Invitaron unha semana pasada para falar sobre todo de Esquerda. Ti verás, tío, que lle vou dicir eu. Se non tiño puta idea de fútbol. A ver que lle iba a contar ali paridas da miña vida, do que me pasou durante o día, non? Pero que foron os de banda de tribuna? Os que... Non sei, uns chavales que me escribiron por Twitter. Faríalle gracia algunha parida que puxen eu e invitaron ali e dixeron como un cómico. Tipo a Ruina, que vas ali contar unha... Allí estuve eu falando un día con eles tamén. Pero bueno, que me alegro especialmente por eles dous.
De feito, se é o mismo, un dos rapaces que fai o podcast ten familia aquí no Carballiño, precisamente. Non sei. Eu falaronme dos chavales, moi amables, pero, bueno, xa lles dixen que... Ademais, coincidía que estábamos en directo a semana pasada, e non Sí. malamente estado en 2 sitios á vez. E, bueno, a outra nova, se queredes dar por zanxado o tema, que creo que estamos aquí bastante de acordo todos, e, bueno, que xa o bichen des outro día, se queredes dar unha valoración moi rápida, pois estrenamos camiseta rosa, a min personalmente gustoume, vendo en directo, e Sí. parece ser que van a intentar que este á venta antes do Nadal, pero a ver que pasa. Ojo. A ver que pasa. Importante. Pois eu teñolle ganas, a verdade que me estou reservando porque lle teño ganas, Está chula. E se sacan a negra, compro unha de cada, porque cando tal se me collen no armario, vanme botar a miñas camisetas da casa, pero é que me gustan todas. No, esta camiseta, aparte, o Arenteiro normalmente aposta sempre por cores máis clásicas, ainda que, bueno, recordo unha Sí. laranxa tamén de segunda equipación e tal, pero, bueno, ter unha cor así tan chamativa, pois, o paso do tempo, non, o mellor en 15, 20 anos se atopar no armario ainda che saca un sorriso Claro, recordando ademais, é para recordar esa época. a camiseta do ano do playoff, a segunda división. A camiseta do a É normal que camiseta non é do optimista, redebut tío. Ya, non digo a camiseta ascenso, do pero do redebut playoff, de non? Juncal. Bueno, o Córdoba xoga tal de cual. verde tamén, non? Entón, Xoga. pois, cando vayamos ao Arcángel a xogar o playoff, pois teremos que xogar ca segunda. Bueno, xa que falas do Arcángel, un saludo dende aquí aos nosos compañeiros Sí, que de Córdoba. estaba Non? Óscar ao Estaban por aí. inicio. Sí, estaba Óscar, sí, son fieles seguidores do bar. Non sei se nos tocará viaxar a Malata o ano que ven, pero tamén podría ser. Sí. Ou que nos topamos no ascensor. Parabéns a eses boxes de Córdoba que gañaron este fin de semana por 3 goles a 0. Sí. ¿No? Sí. Home, esperemos que non nos topemos no ascensor. Se nos topamos que sean segunda os dous. A min daríame lástima polo Rayo, vamos, eu non lle quero mal a ningún equipo, por Dios. Os que lle quero máis se me de sobra quen son, vamos, pero non é ningún galego. Non fai falta dicirlo. Bueno, a piñita acéptala, non? Non, eu co Depor non teño ningún problema, nin co Depor, nin co Deportivistas. Non está a piñita nese grupo de sinalados ou... Non, que va, ao contrario, é un equipo admirable, recoñecible, é un histórico do fútbol español, vamos. Temos que facer un día así un repaso en novas que, home, ao final fomos, non, estreamos categoría en segunda ref, igual temos que invitar a, non sei, algún... Perureta. No, algún saleiro do equipo galego de segunda ref, algún que tú poidas coñecer, a ver como llevan as cousas, claro, que sei, o Compos ou o Bergantiños ou botar aquí unha charla. Se queres, o Fabril. Algo de piñita, máis piñita. No, filiales non daría, non meter filiales, tío, non veña a escutar o rollo. Podemos invitar do Compos ou do Pontevedra ou... Convidamos. Podemos convidar, sí. Os do Berga non son moi activos en redes, eu non teño contacto con ningún, vamos, con xente do Pontevedra, do Compos ainda algunha vez interactúas, pero é que do Berga non... Podemos invitar a Lemos, que botou anos ali, podenos contar algo do paso. Tes boa relación con Lemos, ademais. Sí, Lemos é un tuiteiro activo. Sí, suele reaccionar ás miñas paridas, sí. Aparte, Lemos vive co horario cambiado, non? Porque ten o fillo xogando na universidade, no instituto e nos Estados Unidos, entón sempre está así de porteiro. Non sei se me bloquearía ou algo, porque fai porque non sabe nada de Lemos. O Lemos escoito eu nunha tertulia todas as semanas, cada 7 días aí están na tertulia da Coruña Deportiva. É un tío coñero, si que ten razón, Carlos, está o fillo xogando no estranxeiro, puña imaxes do... que é porteiro. É porteiro, sí. Pois temos que, eu penso que temos que traer así, antes de acabar, en sección novas, non? Para darlle así un repaso a segunda ref. Podemos ter a Lorena Numeritos, como era o outro? Torrente, non? A Torrente.
Podemos ter un día alguén do Pontevedra, outro día alguén do A Compos, que Xurxito pode ser Manu este. Manu César, non, que aparte tes moi boa relación con el, Sí, Manu César é un gran chaval, sí. sí. É un sufridor Ese- da SD, é un puto ese- sufridor. ese- Torrente o que pasa é que hai que vir mentalizados, porque vamos con Vai nos bloquear. vamos con merinos insultos, vamos, de cea, de almuerzo o día seguinte, de comida, Era vamos. de gatillo rápido. Insultos, Bueno, pois no. daremos unha volta ao tema e eu penso que algo así podemos facer, que non hai que esquecerse dos outros equipos galegos e un pouco de onde vimos tamén, nós, e como nos ven os demais tamén, non? Que Ademais podería é ser bonito ter interesante. relación con todos, poder as enemistades, sobre todo entre os equipos daqui da zona é de todo absurdo, vamos. Eso non carece de sentido algún, vamos. Non buscar rivalidades como a xente que busca rivalidades na pachanga de Portonovo deste verao, vai por Dios. Bueno, pois sí, Bueno, bueno, pois tu cuidado que ven o lobo. ai, la hostia. Bueno, pois nada, apuntamos a idea e daremos unha volta Sí, para facer a sí. guapa Se se presta algún voluntario que mande un privado incluso ahora nas vacaciones de Nadal, o mellor facer algo así pero especial, non parou. eu que sei. Non parou, Podemos entre miralo. entre Podemos o contar paridas e cando termine invitamos a por aí. Podemos miralo. Bueno, non sei se tedes algo máis que engadir, que hoxe alangouse un poquinho de máis o podcast, había moito que contar, pero bueno. Estaba creo que- Bueno, entretenido. non sei se había moito que contar, pero o que sí que nos deu igual foi o seguimento, porque foi un seguimento bastante pequeno, hoxe estuve mirando os números de usuarios e tal, e nós explayámonos. Eu non miro nada, a verdad. É o que digo antes, É non? o que toca. Cando o Lenteiro perde, pois a xente está un pouco máis de baixón, así a golpe de luns, igual lle gusta máis velo cos días pasados, non? Así en repetición, máis Que que non velo. estamos tan mal, joder, non estamos tan mal. Volvemos a... No, claro, no, pero bueno, eu digo, non, por buscarlle unha explicación ao asunto. Mellor queres te desconectar, perdiches, queres desconectar un pouco desa derrota e non queres Sabes que pasa? tampouco. Que fai frío e a xente xa se meteu na cama, non están aquí para escoitar a catro No, tipos que non teñen que facer a historia. Frío facía onte en Burgos, me cago en Dios, cando pasei por Burgos, hostia, eso sí que era frío, non me cago en Dios. Bueno, Hijos del frío. totalmente. Pois nada, Dani, con esto rematamos. Vale, pois nada, vémonos, a ver se nos vemos ao sábado, teremos na casa, no templo, un Carlos de Inglaterra, e nada, que nos vemos o luns que ven por aquí, por estes lares. E como Con sempre, Bascón. por onde, Milito? Exactamente. Na cantina. Gracias. Grazas.